Os veterinarios tomaron as rúas de Santiago contra a lei que modifica as prescricións. Os profesionais poñen no foco a saúde animal, que afirman estaría en perigo. Así comezou onte a manifestación convocada polo sector veterinario galego en Santiago de Compostela. Pancartas co lema Saúde animal sen barreiras encabezaba a marcha coa que os profesionais rexeitan a nova normativa coa que se limita a prescrición de medicamentos e antibióticos ás mascotas, concentración que tivo un alto respaldo. A xente do sector moveuse bastante na provincia da Coruña, foi unha resposta bastante interesante de número de xente. Sin embargo, os propietarios, que era o que queríamos facer que se empecen a mover, pois hubo propietarios, pero non na cantidad que pensamos que podía chegar a haber. Algúns propietarios sí que secundaron esta marcha, en algúns casos fixérono coas súas mascotas. Está ben por unha parte aqueles animales que toleran os ruídos, que toleran os outros animales e as persoas. Hai veces que recomendamos que nos traian por eses temas, non? De ruídos, de moita xente, de outras mascotas que poden dar lugar a problemas. E apunta que ata o momento non recibiron apoio por parte de ningunha administración pública. Por ahora, o único que vemos é que nos apoia o colexio, lógicamente, nos apoia o Consello de Veterinarios tamén, e todos os estamentos que temos de veterinarios. A nivel administración, por ahora, ainda non notamos nada. Non nos comentan nada, como moito falan de baixar as multas que nos poden aplicar, estas cousas, pero non falan de cambiar de verdad. O que importa que é que podamos actuar baixo o noso criterio clínico. Xa que recorda que con esta nova lei estase a poñer en risco os animais. Claro, é moi difícil facer entender a unha persona que lle vas a tratar o animal de que hai posibilidades de que o antibiótico que estemos a usar non vai a funcionar. É que estamos poñendo en riesgo a vida do animal, que non somos nós, porque se a min me meten a multa máis baixa, que son 600.000 euros, estamos falando entre 600.000 e 1.200.000 as multas. Entonces, son multas personales, non son multas a empresas, son multas á persoa. Entonces, é un riesgo que non estamos dispostos a correr, lógicamente. Mentres a lei este así que sí que tal, temos que intentar cumplila o máximo posible. Unha problemática ante o que o sector veterinario se uniu. Vemos que afecta non só ao colectivo ningunéanos, que é o que estou dicindo eu sempre, non? Nós estudiamos unha carreira difícil, moi técnica, para que ahora nos digan como temos que aplicar nós os medicamentos. De feito, fanse estudios, fanse artículos, pois investigacións de moitos tipos para conseguir as medicacións máis axeitadas ás patoloxías que temos que tratar. E con esta lei nos din que non, que temos que tratalas como eles nos din que hai que tratar, non? En cuanto a antibióticos, que é unha dos pilares das curacións de infeccións, claro. A manifestación que se desenvolveu onte polas rúas de Santiago súmase outras xa realizadas na Coruña e tamén a nivel nacional. Ello asegura que se non hai cambios na lei, o colectivo seguirá demandándoos nas rúas. Hasta que o consigamos. Conseguilo, non volvo a repetir desde o principio, estou dicindo isto, que non é por un tema veterinario, é por un tema de sanidade de animales. O sea, que pedimos sempre que se unan os propietarios, que son os que de verdad teñen que facer forza para que cambie isto. Apunta que se está valorando diferentes opcións, como o peche dos servizos. O que pasa é que os peches na nosa profesión comportan un riesgo importante. Sí que temos pensado, chegado o caso de facer peches de actividade solo para as urxencias. A movilización rematou na Praza do Obradoiro, onde os manifestantes proclamaron diferentes lemas. Loita, norma, escoita, esta é a nosa loita.